Como veñen facendo cada venres dende outubro pasado, os veciños da Pobra volveron concentrarse hoxe ás portas do centro de saúde da localidade para demandarlle aos Sergas a recuperación da quenda de tarde do punto de atención continuada. Unha reclamación para eles lóxica, para garantir así unha atención primaria de calidade, o ser ademais xunto con Rianxo, o único centro de saúde en toda Galicia que non dispón de atención médica a tempo completo. Nós o primeiro que pedimos é un PAC, porque estamos todas as tardes sin servicio de urgencias. Entonces mándanos ir a Ribeira, local. Ribeira queda afogado, e se temos que ir tamén ao Barbanza, pois tamén afogamos a urgencias. Eso é vamos a ver, é o primer motivo, un deles. Outro deles tamén é que non podemos estar 15 días ou 20 días como estedes aí esperando por unha consulta. E no número de médicos, a nós correspóndenos 7 médicos. Agora estamos con 6, pero un vai estar solo 3 meses. Entón, é unha sobrecarga moi importante para todas as enfermeras e para todos os pacientes el que só teñamos 6 médicos. Outra das súas reclamacións garda relación coa dotación dunha ambulancia. Outra das condicións que temos é que tamén estamos en ambulancia. Nós compartimos ambulancia con Boiro e con Ribeira. Por lo tanto, tamén estamos sin ambulancia. Como comprendedes, estamos en unha situación un pouco precaria. Ademais da protesta, os veciños integrados na Plataforma en Defensa da Sanidade Pública do Barbanza iniciaron tamén unha campaña de recollida de sinaturas, con máis de 2.000, para remitirllas tanto á Consellería de Sanidade como á Valedora do Pobo, para que se teñan en conta as súas demandas. Sí, estamos collendo unha campaña de firmas de sinaturas para levar a Sanidade e despois ir con elas á Valedora do Pobo, para explicarlle a situación na que estamos. Que estamos en unha situación precaria por falta de médicos e por falta de asistencia. E sobre todo porque nós encontrámonos pero completamente abandonados no servicio de urgencias.